Temos agora de presentar así a Paula Monde, é xornalista e investigadora de Ciencias da Comunicación, é membro do Grupo de Estudios Audiovisuais e doutora desde 2021 coa tese titulada A representación do pobo galego a través da creación de personaxes de ficción das longometraxes cinematográficas. Como investigadora ten traballado en temas como as políticas audiovisuais, os pequenos cinemas, particularmente o galego, as personaxes femeninas no cinema galego, como por exemplo Carmen, para o xereta, e tamén ten traballado no cinema como produtora, como montadora e tamén en distintos medios como xornalista e editora. E hoxe, como ten aquí no título, falará do paradigma representacional das mulleres no cinema galego. Pues gracias, Marta, por esta presentación. Aí seguro este o cariño. Gracias ao Consello por contar conmigo para esta sesión e gracias a vos por virles a unha nova edición do Consello, onde xa topamos caras coñecidas, onde xa hai caras que son fieles a esta sesión, sino que con este título de Descifrando Violencias procuramos botarlle un ollo pois a esas violencias simbólicas que atopábamos a diario nos medios de comunicación, no meu caso concretamente no cinema. Aquela que vou tratar ten a ver coas eiras representacionais que as mulleres galegas experimentaron a través do seu retrato no cinema de ficción, concretamente no cinema de ficción realizado en Galicia, porque non vamos utilizar agora a expresión cinema galego porque hai de todo no noso que van a dizer, pero bueno, realizado no cinema de ficción en Galicia que se grabou e que se estreou en Galicia alrededor dos anos 90. Vos preguntaréis por que é precisamente ese período e ese largo espacio temporal que van a decidir a miña tese, fundamentalmente os filmes rodados e estreados en Galicia entre 1989 e 2001, e entre os motivos que me levaron a centrarme nesa mostra de análise hai condicionantes básicas. Un deles ten a ver con unha razón eminentemente práctica que ten que ver con ese movimento dunha investigación. Eu quería compor unha mostra suficiente para o estudio que estivese ben localizada de documentación que fose accesible, entón por eso me fui os anos 90 tamén para tomar distancia un pouco co cinema que se facía no momento, pero ten tamén unha componente persoal. O cinema dos 90, e tamén seguramente algúns de vos non estabades aquí naquela, é o cinema co que eu medrei, e o cinema o que eu estaba, digamos, chamada a buscar referentes femeninos, pois que seguir desenvolvendo. Tiña tamén unha componente, se queredes, histórica ou historicista. Ao redor dos anos 80, ao longo dos anos 80, houve unha sorte de profesionalización do sector audiovisual galego a través de diferentes factores. Por unha banda, desenvolveronse políticas destinadas a fomentar as producións audiovisuais e concretamente as producións audiovisuais en lingua galega. O tempo estableceronse organismos que estaban chamados tamén a contribuir a esa profesionalización do sector, escolas, xa entrados nos 90, escolas de imaxe son, e ao longo deste período chegouse mesmo a formulación dunha lei audiovisual que determinaba, que definía o sector audiovisual galego como sector estratégico para a economía de Galicia. Co cal, con todos estes factores, estábamos dando a ver a importancia que, en teoría, a representación cinematográfica podería ter para o sistema cultural e mesmo para o sistema económico de Galicia. Pero, ademais, quería irme aos anos 90, porque ao final o que eu estaba analizando era unha representación cultural e quería irme a un momento no que o consumo de cinema non estaba tan aberto á escolla individual, sino que era un momento no que o consumo de cinema, o visionado de películas se facía fundamentalmente en sala, como acto colectivo, como unha saída ao encontro co outro representado, pero tamén un encontro con aquela persoa coa que vas ao cinema porque partillas, e na que, ademais, como non había tantas posibilidades de escolla, a proposta audiovisual e de representación cultural que se facía a través dos filmes que podíamos ver tiña, ao meu entender, moitísimo máis pegada no imaginario e na memoria colectiva.
Por eso os anos 90. Por que me fui a Galicia? Na miña tese me analizaba fundamentalmente o retrato que se facía das galegas e dos galegos no cinema, neste senso, non era unha análise en clave de xénero, sino unha análise en clave nacional, e entendía, obviamente, que en Galicia seguramente atoparía un número, unha porcentaxe de personaxes galegas moito maior que outras cinematografías. Non sempre acertei con isto, pero bueno, en teoría parecía lógico que iso fose así. Sí que é verdade que, como vos dicían, era unha análise en clave nacional, pero en canto empecé a analizar a xénero me catei de que había unha marca moi clara, un eso moi claro de xénero na caracterización das personaxes femininas e das personaxes masculinas. Eu utilizo, perdonadme, que utilizo en todo momento esta categorización así binaria, porque non hai en toda esta mostra ninguna personaxe tampouco que se saia desa cis heterosexualidade, así que non hai outras composicións alternativas. Pero nesta mostra que vedes máis ou menos os carteles que compuxeron a mostra final, hai 30 longametraxes das que, bueno, con estes cartéis, que vemos, obviamente, non nos dá para analizar as películas e xa nos dan algunhas claves, seguramente no que tenga a ver coa caracterización nacional xa detectades algunhas cuestións de interese que tamén teñen moito a ver coa violencia. Se repasades os títulos dos cartéis, bueno, a presencia maioritariamente masculina xa na propia cartelería, pero se repasáis os títulos dos carteles veredes que son moi poucos os que están en galego. En realidad son máis os que están en galego das películas que originalmente están en galego. Danos a ver un pouco do que ten a ver coas violencias representacionales. E ao analizar entre as motivacións que me levaron a facer esta análise, había unha que, non sei se chegades a ler o que, sí, se dice chega. Pódense condensar basicamente nestas dúas citas, unha de Pepe Corio e outra de Vidal Bolán. Cando eu estudaba, eu estudei comunicación visual e tamén na facultade, e ibanse a descontar que non existía ou non había e non podíamos ver máis cinema galego porque non tiña audiencia e eu preguntaba, pero como pode ser que non teña audiencia, se en teoría seguramente sería o cinema que máis ten a ver con nós, no que podríamos ter personaxes que máis se acheguen a nós, as que teñamos máis posibilidades de identificarnos. E ademais, había xa naquela diferentes exemplos de series en televisión de Galicia que sí que tiñan unha aprobada audiencia. E eu preguntaba, pero que acontece? Por que non chegan estas audiencias? Que o que acontece? E iso levou un pouco a estudar a caracterización das personaxes. E ao mesmo tempo, a intuición, que apunta a esa segunda cita de Vidal na cara que seguramente o que se estaba a tratar é que as personaxes que aceptábamos no cinema galego reproducían esquemas que tiñan a ver con outros usos, e nomeadamente os estereotipos e os modelos de representación que estaban presentes no cinema español e que tamén xa foran popularizados a través da literatura española. Pero, como vos dicía, desa mostra de análise analicei 30 longametraxes e dentro delas ocupei de análise caracteriolóxica e dos modos de representación das personaxes. Esas 30 longametraxes eran de sí 838 personaxes, das que analicei en profundidade 236. E explico un pouco isto da profundidade, obviamente, a hora de facer unha composición de como eran esas personaxes que venían realmente con aquelas personaxes que tiñan certa entidade narrativa, personaxes principais e personaxes secundarios. E para analizalo, utilicei diferentes, digamos, desenvolví unha metodoloxía un pouco compleja. Non sei se chegades a ver un pouco a imaxe desta. Pero explico. O profundar durante o período de documentación na tese en diferentes análises, casi sempre tiña a sensación de que
de que a maior parte das aproximacións estaban feitas de unha maneira case que moi intuitiva e a mí costábame moito chegar a conclusión, reproducir ou mesmo seguir como era o mecanismo polo que as persoas que analizaban as películas chegaran ás conclusións as que chegaban. Entón, intentei deseñar unha metodoloxía que sistematizase estas caracterizacións. En primeiro lugar, desenvolví unha ferramenta de análise cualitativa que partía da codificación de cada unha das secuencias das películas en diferentes parámetros, fundamentalmente determinaba cada unha das personaxes que interviñan nela, establecía a localización espaciotemporal na que se desenvolvían, o mapa narrativo que se xeraba entre elas e as relacións que se establecían en cada unha desas personaxes. E todo eso, toda esa codificación estaba interrelacionada de tal maneira que nos permitía establecer, pois, mesmo mapas semánticos, mapas de relación dos personaxes e múltiples conexións entre elas. E a partir de aí, e de maneira complementaria, levaba todo eso a outra ficha de análise que, ademais, complementaba toda esta información con información relativa á composición do filme, desde o equipo que creaba a película, os datos o xénero da película, de novo as temáticas narrativas, a lingua na que fora creada, a nacionalidade da equipa de producción, da equipa artística, da equipa técnica e da equipa e do elenco, e complementado e ademais conectado con unha análise moito máis profunda de cada unha das personaxes que registraba pois parámetros narrativos, parámetros físicos, parámetros sociolóxicos e parámetros psicolóxicos, desde a implicación política que tiñen ou non, aos escenarios nos que desenvolvían, como iban vestidas, a climatoloxía que acontecía nas escenas nas que se citaban, moitísimos factores que non vou desenvolver agora porque senón me estenderíamos demasiado. Pero desa análise, como vos dicía, así empezaron a aparecer formas diferencias na representación de homes e mulleres. Vou centrar nas máis... A primeira delas ten a ver coa visibilidade das personaxes. As mulleres galegas están representadas nas películas, tanto no que ten a ver cos personaxes principais, está este gráfico que vedes aquí, no que as cifras, bueno, as mulleres están en azul, os homens están en gris, non sei, porque os homens son así como máis grises. Pero, bueno, nos que vedes, esa asimetría de representación na que tanto os personaxes principais como as secundarias o maior número de caracteres é sempre masculino. Mais ou menos a porcentaxe, esos son número de personaxes, son frecuencias de contabilización, pero máis ou menos a proporción está pois un 60-40. Non só somos moito menos visibles, sino que ademais, se analizamos os parámetros de definición das personaxes que traballaron diferentes teóricos da análise de personaxes e de creación de personaxes, están moito menos definidas, son moito menos contrastadas e o seu dinamismo é moito menor. É moito menos probable que nas personaxes femininas atopemos pois arcos de evolución da personaxe completos. Ademais de estar menos definidas e de ser moito menos visibles, atopámonos tamén con que nelas os parámetros que teñen a ver coa caracterización física son moito máis evidentes e moito máis importantes. Analicei, entre outros factores, cal era a importancia do atractivo físico das personaxes. A megade parte das mulleres que aparecen son atractivas e, ademais, esa caracterización física é determinante non só na súa evolución, senón na evolución do mapa narrativo das secuencias nas que participan. E, ademais, son moitos máis os casos nos que elas aparecen espidas, sexa ou non necesario, obviamente, para a trama. Trouxemos un exemplo porque xa non é só que sexan moitas máis as veces nas que aparecen espidas, sino tamén a maneira na que o fan é moito máis curiosa. Foi un exemplo simplemente para que tal vez comprobemos si está ou non a miña sí que esta profesión ou tamén todas a compartir.
que me querías falar? Tengo muchos amigos que me ofrecieron un negocio. Es muy sencillo, pero hay que pedirse tanto. ¿Qué clase de negocio? Me viene bastante dolor. Un negocio de verdad y con mucho dinero. Eu podo conseguir algo de dinero. Xa o dices. De todo. Y no lo necesitas. Para qué? Pero comprar cocaína. ¿Qué te daré? ¿Será posible? É un pouco así. Todo, bueno, como ya en la primera secuencia, os dos protagonistas, a parella protagonista un filme que se chama La Melúmena de Héctor Carré, a parella protagonista do filme vía en unha escena torrida de sexo, na que despois é hipernecesario que ambos se duchasen. Obviamente, ves como a cámara se recrea no corpo dela, mentres a él porta de maneira estratégica unha banqueta para que en un momento podamos ver o seu corpo, e algo similar acontece co filme seguinte, que é La leyenda de la botella de Juan Pinzás, no que tamén veñen dous dos protagonistas principais de manter unha escena de sexo, e ela desprendese, bueno, están na casa, digamos, do señor feudal que posúe o castelo no que se está desenvolvendo esta festa. Entonces teñen que desprenderse de baixar e escapar porque están a piques de ser descobertos, e ela faino de maneira frontal á cámara para que vexamos en todo momento a súa fisionomía, e a ela apenas o entrevemos mentre se tapa toda a pena que no que pode os pantanos. É un pouco este sistema de representación que nos dá a ver moito de cale o obxecto de prazer escópico do autor do filme, neste caso, e tamén o que se presente que seja obxecto de prazer escópico. Ademais, iso outro dos parámetros nos que reparei é a relación que se establece entre as personaxes. Este tratamento diferenciado esténdese ao círculo de relacións que as personaxes manteñen. A semeirante parte das mulleres que figuran no filme están involucradas en algún tipo de relación romántico-sentimental, e esta relación é especialmente significativa no desenvolvemento das tramas. Isto é especialmente relevante demais se comparamos o tratamento que reciben os homens nos que ocupa esta proporción de sexismo. E ademais disso, outro dos parámetros nos que esta diferencia se facía especialmente evidente era a ocupación das personaxes. Non é falar ben de profesión, porque en moitos casos non é tanto unha profesión, non sei se poderíamos chamar a meigaría e bruxería unha profesión, pero sí a ocupación na que maior tempo desenvolven en escena e na que máis tempo as vemos en escena. Se comparades as dúas columnas, non sei se hai algo que vos chame especialmente a atención, algo que poidades, non sei se se ve ben, pero que non está. Bueno, creo que unha das conclusións principais é que o abano de ocupacións é moito máis diversa e moito maior no caso dos homes. Outro dos datos que poderíamos destacar é que son moitas máis as mulleres cunha ocupación indefinida. O sea, non hai dentro desta categoría principal que ocupa o maior número de personaxes. No caso das mulleres non sabemos a que se dedican estes personaxes, máis alá de que estean na casa e que estean involucradas nalgúna relación afectivo, familiar. E as principais ocupacións que desempregan son esas que estades a ver aí a man esquerda, prostitutas, lautreras, cuidadoras e criadas. Con iso, devolvenos un paradigma representacional
No que vemos que os modos de representación das personaxes femeninas nos filmes do período vai a través dos escenarios que ocupan, as temáticas e tramas asociadas e a adxetivación que se lles atribúe afondan en estereotipos de xénero. Este mapa narrativo comporta un marcado nexo de xénero que circunscribe as personaxes femeninas a temas ligados á maternidade, aos cuidados ou, fundamentalmente, a servidume e o desexo, a explotación ou a violencia sexual. E, fundamentalmente, está determinado por estes tipos que vedes aquí. Tal como explicaba Ixaso alrededor da muller mostra, no caso da cinematografía galega tamén temos diferentes exemplos deste tipo de caracterización. Pero empezamos pola nai criada, do que temos algún nai ou ampliado a figura vencella do cuidado. Entre estas representacións típicas das personaxes femininas destacan as figuras de cuidado e atención. Mulleres de idades diversas e de procedencia maioritariamente rural que se ocupan do cuidado da familia, da casa, das terras e do campo. Personaxes apacibles, afables nalgúns casos, malhumoradas ou retraídas noutros, pero sempre compasivas e de grande capacidade de traballo e de tesón. As súas accións acostuman circunscribirse ao interior da casa, fundamentalmente a cociña, o comedor, os cuartos, con incursións nas cortes e nas terras de labor. Xonxa e Urxa, a varias criadas do filme Marchas de Carnaval, a Genoveva e o povo dos mensajes invisibles, outra personaxe principal de Huidos, diferentes personaxes del baile de las ánimas, esta persoa que víamos de Gladys en Dame Lume, Carmen en El Rey del Río, Claudina e Marcela na Leyenda de la Doncella son algúns dos numerosos exemplos que atopamos nos filmes. A máis destas candaeras, hai outra figura que se repite con bastante frecuencia que é a da muller en espera. Vai da man dunha personaxe que é arquetípica da representación masculina, que é a do home ausente. Nesta cinematografía tocamos numerosos exemplos, pois además desta figura, o mito de Penélope ou da muller que agarda tamén ten un fondo arraigo nos filmes estudados e garda unha clara relación coa epígrafe anterior. Mulleres de diferentes características, idades, complexión e estatus que viran en símbolos de estabilidade, de inmobilismo, de espera e que acostuman a asumir nesta ausencia os roles que os homens deixaron atrás. Xonxa, por exemplo, sería un dos modelos característicos desta tipoloxía. Pasamos agora cara ás nas fotos que escollín son unha representación, pero vedes que hai dúas fotos de Luma Gómez non porque estean repetidas, sino porque dentro da mesma mostra esta actriz representa dúas meias diferentes. A figura esencial nas numerosas películas fantásticas que exploran as supersticións galegas, trátase sempre dunha personaxe femenina. A súa caracterización física vai depender da dirección que tomen as súas artes máxicas, neutra se se trata dunha meiga boa, desagradable se se trata dunha bruxa. Acostuman a habitar en covas, criptas, igrexas abandonadas e lugares afastados da aldea, e entre o atrezo que as arrodea topamos cacharelas, potes fumeantes, osos, plumas e moitos elementos vencillados á tradición celta. Urxa e Águeda na película sempre na película Urxa, a Veiga de Mogas e a Rusa de Laroco en La Leyenda de la Doncella, Maruxa en Immortal Sins, que é outra das meigas de Marigaira en El Baile de las Ánimas, que vemos aí, son as principais exponentes desta categoría dos filmes do estilo. Por outra banda, e en paralelo con isto, temos as ánimas. Neste caso, non temos tantas imaxes porque non se trata dunha categoría exclusivamente femenina, así que temos exemplos de almiñas masculinas e almiñas femininas, de figuras fantasmagóricas que cohabitan cos vivos, conversan con eles e os abordan ou aterran. De apariencia moi variada e de idade tamén diversa, acostuman representarse con esas tonalidades de brancuxada que vemos aí a Ana López, que suxire palidez e o frío da morte.
Na mostra destacanse Matías y Charo, del juego de los mensajes invisibles, Charo en este caso, Irma, del baile de las ánimas, Miña, de Carlos Martes de Carnaval, ou Claudina, de la leyenda de la doncella, para ver as representacións grupais da Santa Compaña que topamos en moitos dos filmes. Vale. Outra das personaxes típicas é a labrega, que tamén vai un pouco a labrega e denodada traballadora, que tamén vai un pouco da man desa figura de cuidado e nai que víamos na primeira categoría que vos dedicaba. Pero se cada unha das máis numerosas é a da prostituta ou perpata. Entre os roles máis recorrentes das personaxes femininas figuran as prostitutas, mulleres atractivas e novas nas máis dos casos, vestidas con roupas cindidas, de cores cálidas e avermelladas, con xollas baratas, tacóns altos e moita maquillaxe. Moitas delas convértense en motivo de enamoramiento de algún dos heróis do filme, porque case sempre, se non sempre, son heróis e de desexo dos seus antagonistas, o que as sitúan no centro da loita entre as súas masculinidades, e é alrededor disso sobre o que se desenvolve a maior parte das tramas. A maior parte delas, ademais, sofren algún tipo de agresión ou violencia física nunha caste de castigo á súa sexualidade. Anabel e Xulia en Continental, Candela en Daniel 1, Patricia en Era Bebé son algúns dos exemplos máis notorios cos que contra esta forma. Estamos. E en paralelo, outras categorías máis recurrentes é a da muller violada. Interpretar estas categorías nunca como departamentos estancos, sino como caracterizacións permeables, porque moitas delas coinciden en a mesma personaxe. A muller presa e foco de agresións sexuales ocupa un papel central neste paradigma representativo. As causas que motivan a agresión varían, desde o desexo sexual non correspondido, a simple ostentación de poder e debilidade. Son moitas as escenas nas que vemos que as mulleres son violadas para satisfacer algún tipo de venganza entre o protagonista e o antagonista. A venganza está decir contra unha figura masculina, o home ou pai, que forma parte das súas vidas e que é inimigo do agresor. María, na película Huidos, Adela, del baile das ánimas e todas as mulleres da leyenda de la doncella forman parte desa tipoloxía. E por último, tamén en conexión con isto, outros tipos representacionais máis común é o da moxa sexualizada. Adolescente sexualizado, o mito de Lolita ten tamén lugar na moxa como centro da obsesión de homes maduros que converten a nenas ou mulleres moi novas no centro das súas obsesións e pulsos carnais. Nena e varias das dormentes de bellas durmientes, como Lena Lena e a Rosalía de la leyenda de la doncella, pues toman parte neste tipo de caracterización. Isto un pouco os principais nescos de xénero que topamos ao longo desta escolma cinematográfica dos anos 90 en Galicia. Bueno, no nosa man está evidenciar este tipo de caracterizacións, este tipo de eivas e de nescos nos sistemas de representación para intentar revertirlos como espectadores, e que estamos nunha facultade de comunicación, pois tamén como cineastas. E está aquí. Bueno, pois, non sei para que venha a contar para Silvia, pero me interesa alguna pregunta para Silvia. Para ti, ¿cuál es el elemento más importante para un personaje? Pues siempre depende de la óptica desde la que quieras analizar. En el análisis que yo realicé en mi tesis, el punto central era la nacionalidad. Y a partir de ahí se relacionan todo el resto de las cosas características. Pero siempre dependerá de cómo quieras realizar el análisis. Yo relacionaba la nacionalidad con todos los demás parámetros. Y así nos resultaban asociaciones que para mí eran interesantes
como que los personajes gallegos, fundamentalmente las mujeres, que es algo que no llegué a comentar, tenían una marcada desafección política. No se comprometían casi nunca con una tendencia política clara, y si eran tendencias de izquierdas, normalmente eran castigadas. Entonces, siempre depende de dónde quieras poner el foco de análisis. En mi caso, como decía, era la enfermería. Una pregunta que puede ser, non é fácil, porque non fixeches unha Las preguntas siguen presentes y son de todas. Claro. Pero bueno, te puedes A mí me gustaría decir, no, están completamente superados, pero no, verdad. Y si vemos, es verdad que non teño feito análisis da cinematografía que se está facendo na actualidade, pero sí que ves que algúns dos tópicos representacionais se repiten. Eu pregúntame como analizaríamos desde esta óptica